A crise do coronavirus non impide a Xoga, a Organización de Xordos de Galicia, celebrar o Día Nacional da Lingua de Signos o vindeiro domingo. Nesta edición, os actos mudan o físico polo virtual cun conxunto de propostas a través da internet. Entre as accións salienta o concurso Xoga coas Manciñas, organizado pola entidade Cando Concello e a Deputación de Pontevedra. Con el preténdese promover o coñecemento da diversidade sensorial, poñendo en valor tanto a lingua galega como a de xordos e fomentando as capacidades artísticas e literarias. Tamén se van publicar varios vídeos a través das redes sociais cos lemas Eu amo a lingua de signos e lingua non linguaxe. É unha lingua do ano 2007 co oficial do Estado. A tener disto, nós estamos insistindo, seguimos insistindo que está aprobada a lingua de signos española e a lingua de signos catalana e seguimos insistindo que se aprobe a lingua de signos galega. Non nos vamos a olvidar diso nunca. Dende Xoga indican que estes últimos meses puxeron sobre a mesa a invisibilidade do colectivo ante un contexto tan insólito como o do estado de alarma. Temos que sensibilizarnos máis todavía se cabe, porque nós somos relativamente visibles, a discapacidade con diversidade sensorial moi pouquiña, o sea que é invisible, cando te cruzas con persoas sordas pola calle e ves signalas, non? Pero agora co confinamento o que fai é que seamos todavía máis invisibles. Por moitas circunstancias temos moitas barreiras, entón a noso empeño por seguir facendo este día a pesar das circunstancias. Unha reflexión á que se suma Paloma Castro, a concelleira de Benestar Social de Pontevedra, entende que xordos e xordocegos enfróntanse aínda a moitas carencias. Aproveita para mandar un recado á Xunta de Galicia. As administracións responsables, como en Galicia sería a Xunta de Galicia, non, eu penso non están á altura, non? Porque tiñan a obriga de dar información en formatos máis accesibles, todo tipo de información, mellorar a accesibilidade nos hospitais e nos centros médicos, porque isto ata agora non considerouse unha prioridade e agora estamos a ver as consecuencias. O Concello de Pontevedra, por certo, vai instalar unha pancarta no balcón da Casa do Concello e iluminará de turquesa o consistorio. Tamén se vai tinguir desta cor o Pazo Provincial para conmemorar a data.